logo gostaría de dar a benvida as traballadoras de Cleanet que están xunto con nós, unhas na tribuna e outras fora da tribuna. Darles a benvida porque, sin dúbida, están a demostrar que están a loitar polos seus dereitos a pesar, señor presidente, de que levan máis de 50 días en folga. Estamos a falar dunha plantilla que acada perto de 100 mulleres que están a traballar nos servicios de limpeza privatizados no conxunto de Galicia e, neste caso particular, das mulleres que vou a falar, as que traballan para o Arsenal de Ferrol, que son perto de 50 mulleres que, insisto, están traballando dende hai moito tempo no Arsenal, pero tamén na Escola Naval da Graña, na Escola Naval de Caranza, sin ser capaces de que se cumplan os seus dereitos. A pesar, señor presidente, de que esta empresa Cleanet gañou un concurso bastante goloso por un importe de 12 millóns de euros e que, pois, dende que empezaron a prestar o seu servicio no conxunto do noso país, en Galicia, tanto en Ferrol como en Marín como en Pontevedra, tiveron desde o primeiro momento dificultades para cobrar as súas nóminas. O certo verdade é que as traballadoras de Ferrol cobraron a súa última nómina, señor presidente, xa que estamos en Nadal, pois cobraron a súa última nómina en agosto. Tenen familias, algunas están pasando intres tremendos, señor presidente, tremendos, a piques de ser botadas das súas casas porque non poden nin pagar e atender os recibos que teñen que sufragar. Mesmo como supoño que coñece a señora conselleira, están acampadas no cantón de Ferrol. Convido a señora conselleira que pode ir a visitarlas, mesmo en condicións de inclemencia de tempo tremendas e mesmo con condicións, porque son mulleres, non o esquezamos, de tremendas para a súa propia familia. Supoño que tamén coñecen que o Concello de Ferrol votou por unanimidade, señor presidente, unha moción na que se pedían que se interveña co Ministerio de Defensa, porque o único que sabemos e que é certo é que o Ministerio de Defensa está a pagar rigurosamente a esa contrata o prezo estipulado. Por tanto, exiximos que o señor Morenés mova ficha e dé instrucción pertinente a esa empresa para que cumpla coa súa obriga principal, que é pagarlle o salario ás traballadoras, neste caso, da cidade de Ferrol. Mesmo tamén, señor presidente, quero salientar que a actitude do almirante, neste caso, da nosa cidade, así como que tivemos outros almirantes que tiñan un comportamento de outro xeito, é certo que neste caso, neste momento, non hai ningún tipo de comunicación con o comité de folga e é certo tamén que mesmo se dé instrucción aos mariñeiros para que fagan as tarefas de limpeza do arsenal. Señora conselleira, que vai facer para que estas mulleres cobren os seus salarios? Gracias.